Boa tarde, grazas, alcaldesa. Malia as horas que son, eu voulles pedir que fagan un pequeno exercicio de imaginación. Imaginemos que na próxima reportaxe promocional da cidade os espectadores curiosos se atopen cun conxunto de 12 murais do Urbano Lugrís integrados no espazo dun recoñecido restaurante da Rúa Olmos da que o autor era ademais cliente habitual. Imaginemos que eses 12 murais están encadrados na coñecida como Milla de Ouro lugrisiana da cidade. E imaginemos aínda máis a sorpresa nos ollos ante a mestría do debuxo, a orixinalidade do potencial creativo, as cores do imaginario surrealista coruñés que fan de Lugrís un pintor único que fai a súa vez da Coruña unha cidade única e con personalidade propia. No BNG imaxinámolo, porque sabemos que é unha posibilidade absolutamente real, mas preguntámonos se tamén o será para o goberno local. E preguntámolo moi sinceramente porque temos moitas dúbidas que agora mesmo se confirman a medida que vemos como avanza outro inverno bravo, como corresponde á Coruña e a Galiza, onde nada muda no estado ruinoso do edificio dos números 25 e 27 da Rúa Olmos da Coruña. Un edificio que é ben sabido que está sometido a unha degradación exterior que chegou a supoñer incluso un perigo para os transeúntes pola caída de cascallos á rúa, mais que tamén é ben coñecida a degradación interna que está a provocar o que pode ser a perda irreversible e definitiva dun patrimonio cultural único da Coruña, tal e como ten ademais recollido o informe que realizaron os técnicos municipais en 2023. A demanda social persistente e organizada nomeadamente nos colectivos Innave Kivitats e a Asociación O Mural conseguiron que a Xunta por fin tomase conta da magnitude deste patrimonio cultural e iniciase a incoación do procedemento para declaralo ben de interese cultural en marzo de 2024. Transcorrido xa case un ano, nada sabemos aínda da declaración definitiva como BIC, mas en calquera caso hai que recordar que a simple incoación en si propia xa obriga a salvagarda e a protección para o conxunto dos murais da Rúa Olmos, que, insistimos, á vista do estado do edificio non semella que estean garantido. Os actuais propietarios teñen a vontade de rehabilitar este edificio, protexendo, ademais, e hai que recoñecelo cunha importante sensibilidade, protexendo estes murais. Mais o goberno local denegoulles a licenza de rehabilitación recentemente e isto, como é obvio, adiará as imprescindibles primeiras obras de protección destes murais que, non podemos esquecelo, dende maio de 2024 son propiedade da Xunta de Galiza adquiridos en poxa xudicial por 36.000 euros. A compra destes murais de Urbano Lugrís por parte da Xunta veu acompañada dun anuncio en que se valoraba a intención da Xunta de trasladar estes murais ao Museo de Belas Artes. E temos que dicir que esta opción contradí a propia resolución da incoación BIC, que describe literalmente un conxunto de 12 pinturas murais que compoñen un estudado e ben articulado proxecto decorativo onde pintura, estruturas arquitectónicas e elementos decorativos intégranse formando unha obra de arte única e espacialmente unitaria. A proposta que social, económica e técnicamente semella ser a máis respetuosa co patrimonio, a máis viável, é a de conservar estes murais in situ para garantir precisamente a identidade e a integridade da creación artística. E é por iso que solicitamos o apoio a esta moción que se sustenta en dous acordos. O primeiro, impulsar desde o goberno local unha mesa de diálogo interadministrativa nomeadamente coa Xunta de Galiza e a Deputación da Coruña, co obxectivo de mercar o baixo da Rúa Olmos da Coruña que contén os murais de Urbano Lugrís e crear nel o espazo Lugrís, un compromiso que queremos lembrar que fixo parte do programa electoral de Innerrei e isto xustifica ademais que aceptemos como engádega a emenda do Partido Popular. E o segundo punto de acordo é comprometerse o goberno local a dialogar coa propiedade actual do inmóvel para axilizar na medida do posible a tramitación desta licenza de rehabilitación pendente atendendo a especificidade de se ter iniciado xa por parte da Xunta de Galiza a incoación como ben de interese cultural como ese primeiro paso imprescindível para asegurar a conservación dos frescos, ademais de velar pola seguridade dos viandantes. Grazas, señora Queixas. Un segundo.
ten a palabra o señor San Claudio por parte do Partido Popular. Moitas grazas. Señora Queixas, fai 11 meses que o Grupo Popular trouxe este pleno unha pregunta oral referida ao Goberno da Cidade da Coruña, ao Goberno de Inés Rei, respecto aos murais de Lugrís. Hoxe, pasan 11 meses, pasa a carta branca do Bloque Nacionalista Galego ao Goberno de Inés Rei. Sí, señora Beira, vostede firmou fai 2 anos un acordo de goberno. E onde está a capacidade de influir do Bloque Nacionalista Galego no Goberno de Inés Rei? Vostedes permiten que goberne a señora Rei, permiten os orzamentos da señora Rei e fan hoxe un show de oposición e de exigencia referida ao conxunto do urbano de Lugrís. É sorprendente. Parece que vostede fala desde unha perspectiva absolutamente allea á política cultural, porque na Deputación vostedes tamén gobernan xunto ao PSOE. E vostede fala de impulsar dende a Deputación, que é o que fixeron despois destes 2 invernos dos que fala vostede dende que a Xunta fíxose cargo deste problema? Que é o que están a facer? Temos que pedir traballo, eficacia e responsabilidade. Non poden poñer esta careta de oposición, prometer o que non están a facer e finxir aquí que o reclaman. Porque, señora Queixas, se fai 1 ano, 2 anos, a Xunta de Galicia entra no asunto, compra os murais, fainos propio dos galegos e das galegas, senón estarían rumbo a Vigo, a unha galería privada. Asume o problema, entra na situación de concurso. Por que non o fixo o Goberno de Inés Rei? Por que non lle exixiron? Era un dos seus compromisos electorais. Canto custa agora o espazo Lugrís? Canto vai custar agora que xa están máis privadas fora do concurso? É que a súa teoría, señora Queixas, perdóneme que lle diga, sae máis cara a salsa que o peixe. Porque fai 2 anos, cando vostede puido facelo, exixir o cumprimento do programa ao Goberno de Inés Rei, non o fixo. E agora, cal é a consecuencia? Cal é ese modelo que han falado co Goberno de Inés Rei? Temos, por tanto, 2 modelos de xestión cultural en riba da mesa. O modelo da Xunta de Galicia, que atallou o problema, preparou a declaración BIC e fíxose responsable do patrimonio dos coruñeses e dos galegos e galegas. E o programa, o modelo da señora Rei, que non ten problema en anunciar electoralmente que vai crear un espazo Lugrís, cando ten a oportunidade non o crea e hoxe votará que o crea e non o acabará creando. E temos que dicir que ese é o modelo correcto cultural. A onde estamos indo, señora Queixas? É verdade que son vostedes o nacionalismo que máis barato lle sai ao socialismo, máis caro aos coruñeses e, sobre todo, a cultura desta cidade. Temos, por tanto, hoxe unha débeda pendente. Eu quero facer dende aquí un ofrecemento persoal e público. Se o goberno da señora Rei ten un proxecto en riba da mesa respecto a ese compromiso electoral de crear un espazo Lugrís, eu personalmente ofrézome a chegar ao encontro ca Xunta de Galicia e poder dialogar en base a ese futuro expositivo do urbano Lugrís. Yo debemos a moitos coruñeses e coruñesas que puxeron nombre dos artistas fai moitos anos como Lugrís na palestra. Permítame que faga unha mención cariñosa ao seu mecenas principal na cidade, Miguel San Claudio San Pedro. E hoxe a administración pública vive de espaldas. Hoxe vostedes veñen aquí a defender que cultura cultural, que política cultural. Polo tanto, creo que a proposta é boa, pero está lonxe do que pode ser realidade. Se fan vostedes, insisto, unha proposta expositiva e centrada na obra de Lugrís e que teñen un sentido, teñen o compromiso deste partido, o meu persoal propio, de poder chegar a un entendemento co resto de entes públicos. Moitas grazas. Moitas grazas, señor San Claudio. Turno para o Goberno, señor Castro. Sí, boa tarde. Comprázome moito ver a unanimidade en torno á necesidade da recuperación de algo que forma parte esencial da tradición cultural da nosa cidade e, efectivamente, tamén pola súa propia ubicación adquire un valor, se cadra, moito máis relevante. Esa importancia e trascendencia da obra do urbano Lugrís, que non é cuestionada, só pode atender a un modelo de xestión
que é o colaborativo, o de cooperación entre administracións, neste caso entre dúas administracións, como son o Concello da Coruña e a Xunta de Galicia, e así se ten feito durante o último ano e medio. E recollo efectivamente ese guante. Eu creo que efectivamente as súas palabras son palabras sinceiras que o Goberno da Xunta e o Conselleiro de Cultura en particular atenderán, porque non teño ningunha dúbida ao respecto, este asunto como debe de atenderse con colaboración e con cooperación institucional para levar adiante as actuacións que todos e todas queremos. E, dito isto, eu non podo deixar, se se me permite, de facer un pouco de pedagogía, porque creo que é moi importante. A ver, son unha persoa de letras e entón doulle moita importancia ás palabras, non? E, sobre todo, como se utilizan. Creo que é moi importante facer certa pedagogía en torno ao contido da iniciativa da moción que se nos apresenta no día de hoxe. En primeiro lugar, porque a min chámame a atención e me preocupa que no texto da propia moción se fale literalmente que os actuais propietarios do edificio teñen a vontade de rehabilitalo protexendo os murais, mais o Goberno local denegoulles a licencia de rehabilitación. Afirmación que se reitera na exposición nesta sesión plenaria. E, efectivamente, a mí me preocupa porque isto que parece trasladar é que aquí as licencias se conceden ou non se conceden de forma arbitraria, según o parecer do propio Goberno municipal e según, digamos, o momento, non? Porque se responsabiliza a un Goberno municipal da concesión ou non dunha licencia. Efectivamente, isto non é así. Pero non é así por dúas razóns. En primeiro lugar, porque as licencias están sometidas a un control de legalidade con informes técnicos que atenden precisamente a iso, a legalidade urbanística, e que non se poden soslayar por ningún goberno. Pero, en segundo lugar, é que non se denegou ningunha licencia. A realidade é que non se denegou ningunha licencia. E eu creo que é bo que a esta corporación municipal se traian efectivamente as iniciativas con un mínimo de rigor, cando menos en cuestións tan esenciais, tan importantes como esta. O que houbo foi unha reunión da Comisión PEPRI o 26 de novembro pasado, onde, entre outras cousas, se insta aos propietarios a subsanar unha serie de cuestións que non eran menores, como a conservación das galerías da fachada posterior, non? Ou, efectivamente, que non se eliminase o muro da fachada da Rúa Olmos. E máis cuestións. Efectivamente, son cuestións estruturais que teñen que ser obxecto de subsanación por criterios de legalidade e tamén de conservación do patrimonio, que esperemos que se produza esta cuestión. Non me cabe ninguna dúbida de que se hai ese interese se subsanarán estas cuestións. E, por último, e brevemente, se se me permite, falaba antes da colaboración da Xunta de Galicia e do Concello nesta cuestión. Na parte, digamos, dispositiva desta moción se propón impulsar desde o Goberno local unha mesa de diálogo interadministrativa xunto coa Xunta de Galiza e a Diputación da Coruña. Bueno, nada que decir en torno a incorporar a Diputación da Coruña a unha actuación desta envergadura, pero sí é certo que, bueno, creo que a coherencia na política é fundamental e incluso creo que máis esencial se cabe cada día, sobre todo cando os cidadáns demandan que as forzas políticas sexan coherentes cos seus propios postulados. Na página 7 do programa electoral do Bloque Nacionalista Galego, as pasadas eleccións autonómicas, falábase da supresión das provincias, da eliminación das diputacións por ser entes administrativos que non tiñan ningunha funcionalidade, e agora pretenden incorporar a unha mesa a tres a Diputación da Coruña nunha cuestión que efectivamente ten dimensión local e dimensión galega e que justificaría unha colaboración como existe na actualidade entre o Concello e a Xunta. Se incorpora a Diputación, nada que decir. Eu creo que canta máis consenso institucional ao respecto deste tema mellor, pero non sei se pensar que iso terá que ver ao mellor con que a área de Cultura da Diputación está xestionada polo BNG, que é unha posición que manterían incluso aínda que non fose así. Ben, moitas grazas. Non sei se acepta a señora Queixas a emenda presentada polo Grupo Popular. Si, ben, pois daquela votamos esta moción. Votos a favor. Grazas, queda aprobada. Rematan aquí. Boa tarde, grazas, alcaldesa. Malia as horas que son, eu voulles pedir que fagan un pequeno exercicio de imaginación.
Imaxinemos que na próxima reportaxe promocional da cidade os espectadores curiosos se atopen cun conxunto de 12 murais do Urbano Lugrís integrados no espazo dun recoñecido restaurante da Rúa Olmos da que o autor era ademais cliente habitual. Imaxinemos que eses 12 murais están encadrados na coñecida como Milla de Ouro lugrisiana da cidade. E imaxinemos aínda máis a sorpresa nos ollos ante a mestría do debuxo, a orixinalidade do potencial creativo, as cores do imaginario surrealista coruñés que fan de Lugrís un pintor único que fai a súa vez da Coruña unha cidade única e con personalidade propia. No BNG imaxinámolo, porque sabemos que é unha posibilidade absolutamente real, mas preguntámonos se tamén o será para o goberno local. E preguntámolo moi sinceramente porque temos moitas dúbidas que agora mesmo se confirman a medida que vemos como avanza outro inverno bravo, como corresponde á Coruña e a Galiza, onde nada muda no estado ruinoso do edificio dos números 25 e 27 da Rúa Olmos da Coruña. Un edificio que é ben sabido que está sometido a unha degradación exterior que chegou a supoñer incluso un perigo para os transeúntes pola caída de cascallos á rúa, mais que tamén é ben coñecida a degradación interna que está a provocar o que pode ser a perda irreversible e definitiva dun patrimonio cultural único da Coruña, tal e como ten ademais recollido o informe que realizaron os técnicos municipais en 2023. A demanda social persistente e organizada nomeadamente nos colectivos Inave Kivitats e a Asociación Un Mural conseguiron que a Xunta por fin tomase conta da magnitude deste patrimonio cultural e iniciase a incoación do procedemento para declaralo ben de interese cultural en marzo de 2024. Transcorrido xa case un ano, nada sabemos aínda da declaración definitiva como BIC, mas en calquera caso hai que recordar que a simple incoación en si propia xa obriga a salvagarda e a protección para o conxunto dos murais da Rúa Olmos, que, insistimos, á vista do estado do edificio non semella que estean garantido. Os actuais propietarios teñen a vontade de rehabilitar este edificio, protexendo, ademais, e hai que recoñecelo cunha importante sensibilidade, protexendo estes murais. Mais o goberno local denegoulles a licenza de rehabilitación recentemente e isto, como é obvio, adiará as imprescindibles primeiras obras de protección destes murais que, non podemos esquecelo, dende maio de 2024 son propiedade da Xunta de Galiza adquiridos en poxa xudicial por 36.000 euros. A compra destes murais de Urbano Lugrís por parte da Xunta veo acompañada dun anuncio en que se valoraba a intención da Xunta de trasladar estes murais ao Museo de Belas Artes. E temos que dicir que esta opción contradí a propia resolución da incoación BIC, que describe literalmente un conxunto de 12 pinturas murais que compoñen un estudado e ben articulado proxecto decorativo onde pintura, estruturas arquitectónicas e elementos decorativos intégranse formando unha obra de arte única e espacialmente unitaria. A proposta que social, económica e técnicamente semella ser a máis respetuosa co patrimonio, a máis viável, é a de conservar estes murais in situ para garantir precisamente a identidade e a integridade da creación artística. E é por iso que solicitamos o apoio a esta moción que se sustenta en dous acordos. O primeiro, impulsar desde o goberno local unha mesa de diálogo interadministrativa nomeadamente coa Xunta de Galiza e a Deputación da Coruña, co obxectivo de mercar o baixo da Rúa Olmos da Coruña que contén os murais de Urbano Lugrís e crear nel o espazo Lugrís. Un compromiso que queremos lembrar que fixo parte do programa electoral de Innerrei e isto xustifica ademais que aceptemos como engádega a emenda do Partido Popular. E o segundo punto de acordo é comprometerse o goberno local a dialogar coa propiedade actual do inmóvel para axilizar na medida do posible a tramitación desta licenza de rehabilitación pendente atendendo a especificidade de se ter iniciado xa por parte da Xunta de Galiza a incoación como ben de interese cultural como ese primeiro paso imprescindível para asegurar a conservación dos frescos, ademais de velar pola seguridade dos viandantes. Grazas, señora Queixas. Un segundo. Ten a palabra o señor San Claudio por parte do Partido Popular.
Moitas grazas. Señora Queixas, fai 11 meses que o Grupo Popular trouxe este pleno unha pregunta oral referida ao Goberno da cidade da Coruña, ao Goberno de Inés Rei, respecto aos murais de Lugrís. Hoxe, pasan 11 meses, pasa a carta branca do Bloque Nacionalista Galego ao Goberno de Inés Rei. Sí, señora Beira, vostede firmou fai 2 anos un acordo de goberno. E onde está a capacidade de influir do Bloque Nacionalista Galego no Goberno de Inés Rei? Vostedes permiten que goberne a señora Rei, permiten os orzamentos da señora Rei e fan hoxe un show de oposición e de exigencia referida ao conxunto do urbano de Lugrís. É sorprendente. Parece que vostede fala desde unha perspectiva absolutamente allea á política cultural, porque na Deputación vostedes tamén gobernan xunto ao PSOE. E vostede fala de impulsar dende a Deputación, que é o que fixeron despois destes 2 invernos dos que fala vostede, dende que a Xunta fíxose cargo deste problema? Que é o que están a facer? Temos que pedir traballo, eficacia e responsabilidade. Non poden poñer esta careta de oposición, prometer o que non están a facer e finxir aquí que o reclaman. Porque, señora Queixas, se fai 1 ano, 2 anos, a Xunta de Galicia entra no asunto, compra os murais, fainos propio dos galegos e das galegas, senón estarían rumbo a Vigo, a unha galería privada. Asume o problema, entra na situación de concurso. Por que non o fixo o Goberno de Inés Rei? Por que non o exixiron? Era un dos seus compromisos electorais. Canto custa agora o espazo Lugrís? Canto vai custar agora que xa están máis privadas fora do concurso? É que a súa teoría, señora Queixas, perdóneme que lle diga, sae máis cara a salsa que o peixe. Porque fai 2 anos, cando vostede puido facelo, exixir o cumprimento do programa ao Goberno de Inés Rei, non o fixo. E agora, cal é a consecuencia? Cal é ese modelo que han falado co Goberno de Inés Rei? Temos, por tanto, 2 modelos de xestión cultural en riba da mesa. O modelo da Xunta de Galicia, que atallou o problema, preparou a declaración BIC e fíxose responsable do patrimonio dos coruñeses e dos galegos e galegas. E o programa, o modelo da señora Rei, que non ten problema en anunciar electoralmente que vai crear un espazo Lugrís, cando ten a oportunidade non o crea e hoxe votará que o crea e non o acabará creando. E temos que dicir que ese é o modelo correcto cultural. A onde estamos indo, señora Queixas? É verdade que son vostedes o nacionalismo que máis barato lle sai ao socialismo, máis caro aos coruñeses e, sobre todo, a cultura desta cidade. Temos, por tanto, hoxe unha débeda pendente. Eu quero facer dende aquí un ofrecemento persoal e público. Se o goberno da señora Rei ten un proxecto en riba da mesa respecto a ese compromiso electoral de crear un espazo Lugrís, eu persoalmente ofrézome a chegar ao encontro ca Xunta de Galicia e poder dialogar en base a ese futuro expositivo do urbano Lugrís. Yo debemos a moitos coruñeses e coruñesas que puxeron nombre dos artistas fai moitos anos como Lugrís na palestra. Permítame que faga unha mención cariñosa ao seu mecenas principal na cidade, Miguel San Claudio San Pedro. E hoxe a administración pública vive de espaldas. Hoxe vostedes veñen aquí a defender que cultura cultural, que política cultural. Polo tanto, creo que a proposta é boa, pero está lonxe do que pode ser realidade. Se fan vostedes, insisto, unha proposta expositiva e centrada na obra de Lugrís e que teñen un sentido, teñen o compromiso deste partido, o meu persoal propio, de poder chegar a un entendemento co resto de entes públicos. Moitas grazas. Moitas grazas, señor San Claudio. Turno para o Goberno, señor Castro. Sí, boa tarde. Comprázome moito ver a unanimidade en torno á necesidade da recuperación de algo que forma parte esencial da tradición cultural da nosa cidade e, efectivamente, tamén pola súa propia ubicación adquire un valor, se cadra, moito máis relevante. Esa importancia e trascendencia da obra do urbano Lugrís, que non é cuestionada, só pode atender a un modelo de xestión que é o colaborativo, o de cooperación entre administracións, e neste caso entre
dúas administracións como son o Concello da Coruña e a Xunta de Galicia, e así se ten feito durante o último ano e medio. E recollo efectivamente ese guante. Eu creo que efectivamente as súas palabras son palabras sinceiras que o Goberno da Xunta e o Conselleiro de Cultura en particular atenderán, porque non teño ninguna dúbida ao respecto, este asunto como debe de atenderse con colaboración e con cooperación institucional para levar adiante as actuacións que todos e todas queremos. E, dito isto, eu non podo deixar, se me permite, de facer un pouco de pedagogía, porque creo que é moi importante. A ver, son unha persoa de letras e entón doulle moita importancia ás palabras, non? E, sobre todo, como se utilizan. Creo que é moi importante facer certa pedagogía en torno ao contido da iniciativa da moción que se nos apresenta no día de hoxe. En primeiro lugar, porque a min chámame a atención e me preocupa que no texto da propia moción se fale literalmente que os actuais propietarios do edificio teñen a vontade de rehabilitalo protexendo os murais, mais o goberno local denegolles a licencia de rehabilitación. Afirmación que se reitera na exposición nesta sesión plenaria. E, efectivamente, a mí me preocupa porque isto que parece trasladar é que aquí as licencias se conceden ou non se conceden de forma arbitraria, según o parecer do propio goberno municipal e según, digamos, o momento, non? Porque se responsabiliza a un goberno municipal da concesión ou non dunha licencia. Efectivamente, isto non é así. Pero non é así por dúas razóns. En primeiro lugar, porque as licencias están sometidas a un control de legalidade con informes técnicos que atenden precisamente a iso, a legalidade urbanística, e que non se poden soslayar por ningún goberno. Pero, en segundo lugar, é que non se denegou ningunha licencia. A realidade é que non se denegou ningunha licencia. E eu creo que é bo que a esta corporación municipal se traian efectivamente as iniciativas con un mínimo de rigor, cando menos en cuestións tan esenciais, tan importantes como esta. O que houbo foi unha reunión da Comisión PEPRI o 26 de novembro pasado, onde, entre outras cousas, se insta aos propietarios a subsanar unha serie de cuestións que non eran menores, como a conservación das galerías da fachada posterior, non? Ou, efectivamente, que non se eliminase o muro da fachada da Rúa Olmos. E máis cuestións. Efectivamente, son cuestións estruturais que teñen que ser obxecto de subsanación por criterios de legalidade e tamén de conservación do patrimonio, que esperemos que se produza esta cuestión. Non me cabe ninguna dúbida de que se hai ese interese se subsanarán estas cuestións. E, por último, e brevemente, se me permite, falaba antes da colaboración da Xunta de Galicia e do Concello nesta cuestión. Na parte, digamos, dispositiva desta moción se propón impulsar desde o Goberno local unha mesa de diálogo interadministrativa xunto coa Xunta de Galiza e a Diputación da Coruña. Bueno, nada que decir en torno a incorporar a Diputación da Coruña a unha actuación desta envergadura, pero sí é certo que, bueno, creo que a coherencia na política é fundamental e incluso creo que máis esencial se cabe cada día, sobre todo cando os cidadáns demandan que as forzas políticas sexan coherentes cos seus propios postulados. Na páxina 7 do programa electoral do Bloque Nacionalista Galego, as pasadas eleccións autonómicas, falábase da supresión das provincias, da eliminación das diputacións por ser entes administrativos que non tiñan ningunha funcionalidade, e agora pretenden incorporar a unha mesa a tres a Diputación da Coruña nunha cuestión que efectivamente ten dimensión local e dimensión galega e que justificaría unha colaboración como existe na actualidade entre o Concello e a Xunta. Se incorpora a Diputación, nada que decir. Eu creo que canta máis consenso institucional haxa ao respecto deste tema mellor, pero non sei se pensar que eso terá que ver ao mellor con que a área de Cultura da Diputación está xestionada polo BNG, que é unha posición que manterían incluso aínda que non fose así. Ben, moitas grazas. Non sei se acepta a señora Queixas a emenda presentada polo Grupo Popular. Si, ben, pois daquela votamos esta moción. Votos a favor. Grazas, queda aprobada. Rematan aquí